Son Begoña García, coordinadora de emprendemento do IES Urbano Lugrís e xefa de estudos. O noso instituto, que está de aniversario este ano, cumplimos 50 anos, imparte ensinanzas medias, ESO e bachillerato e ciclos formativos. Temos 3 familias profesionais, electricidade electrónica, mantemento electromecánico e informática. Desde o centro, especificamente desde a aula de emprendemento, vimos participando en todos os programas convocados pola Consellería, dentro do marco do programa EduEmprende, porque consideramos moi oportuno acercar o concepto de emprendimento ao alumnado. O obxectivo do programa EduEmprende é traballar habilidades e competencias emprendedoras co alumnado e consideramos que é importante porque vai favorecer a inserción laboral e vai a dar competencias para enfrentarse aos desafíos do mundo actual. Un dos programas que máis aceptación ten entre o noso alumnado e incluso entre o profesorado é o programa de Eduindustria, porque achega o emprendemento de forma lúdica. Este xogo está basado na experiencia real de crear unha empresa dende a fase de planificación ata que xa se abre a empresa e as obrigas que ten. O obxectivo principal é que adquiran conocimientos básicos de emprendemento a través da súa propia experiencia. Con pasos guiados van resolvendo e poñendo en marcha os retos que se llevan plantexando e que son necesarios para poñer en marcha unha empresa. Parte do éxito desta iniciativa Eduindustria é o seu enfoque práctico, dinámico e moi cercano ao alumnado dos ciclos de formación profesional das áreas industriais. E o feito de que sexamos capaces de que os xóvenes, que a mocidade, poida desenvolver unha idea a través, neste caso, dun xogo moi participativo e que poidamos trasladarlle aos galegos e as galegas de mañá a importancia que ten o mundo empresariado, o mundo da industria e a creación de emprego e riqueza a través destas organizacións. Desde o Instituto consideramos unha sorte, queremos darlle as gracias á Cámara de Comercio, ás dinamizadoras do xogo e á Consellería de Educación por poñer en marcha estas iniciativas. Temos máis de 1000 alumnos, máis de 35 profesores, cada vez empresas máis relevantes do conxunto de Galicia están participando e iso é porque ven a súa utilidade.